Con frecuencia repetimos que a paz non é simplemente a ausencia da guerra, aínda que despois na práctica política comportámonos como se pouco tiveramos avanzado nesa visión negativa do concepto de paz. Ignoramos as reflexións dos últimos 40 anos e, de feito, con carácter xeral, limitámonos a reaccionar fronte dun ataque ou dunha intervención militar, e mesmo a veces non sempre, cunha declaración ou cunha movilización máis ou menos unitaria. En cambio, a visión positiva do concepto de paz, ou mellor aínda, se o permitides, das paces en plural, as pon en relación non tanto coa guerra, senón coas violencias, coas violencias, as diferentes maneiras de violencias que existen nas sociedades complexas. A violencia directa, a violencia estructural, a violencia cultural, seguindo a Galtung, pero tamén a violencia escolar, a violencia laboral, a violencia de xénero, a violencia política, etc. Na esquerda, en xeral, no nacionalismo de esquerdas en particular, eu penso que arrastramos un déficit, ou se queredes unha carencia, pola nosa propia historia, unha dificultade que nos fai difícil a condena da violencia política. Mesmo esta condena da violencia política chega ás veces tarde e de maneira apocopada. Nos costa, o digo tamén por experiencia propia, desprendernos de toda unha simboloxía e de toda unha liturxia do que entendemos por revolucionario clásico, de algúns conceptos ou frases do Manifesto Comunista, da Revolución Bolchevique de 1917, da Revolución de Asturias, da Guerra Civil, do Che Guevara, dos movimentos de liberación africanos, dos maquis de ETA, por non decir de Moncho Reboiras e non entrar máis. Poderíamos un pouco resumir todo isto naquela bella consigna de Marx, cando afirmaba que a violencia é a parteira da historia, ou, se queredes, aquela outra frase que tamén repetimos moitas veces, de que o poder está na punta dun fusil. Con esta tradición da que todos, bueno, non sei se todos, pero polo menos moitos de nós bebimos, non poden resultar estranas as dificultades que temos para sair da ambigüidade máis ou menos calculada a hora de condenar o terrorismo ou a violencia política. Ou, se queredes, tamén a persistente desconfianza que existe todavía respecto do pacifismo nos movimentos da esquerda e do nacionalismo de esquerdas, mesmo denigrado moitas veces por buenista, entre comillas, cando non de colaboracionista, en moitas ocasións mesmo de formar parte do inimigo de clase, do inimigo de nación, do inimigo de ideoloxía, ou, se queredes, de quinta columnista. Nos costa a todos, a todas, creo, aceptar que os cambios sociais, para ser xustos e para ser duradeiros, teñen que contar co apoio das maiorías sociais e, de alguma maneira, nesto consiste a idea da democracia avanzada. Si vis pacem para bellum, ese adagio latino que está atribuído a Flavio, persiste todavía na política e persiste en moitos de nós. Se queres a paz, prepara a guerra. Ou, se queredes, na declaración daquel vello militarista prusiano, o barón von Clausewitz, cando decía que a guerra é a continuación da política por outros medios. Efectivamente, en moitos casos así o é. O movimento pacifista, eu creo que nos últimos 40 anos, de maneira moi especial, tentou de darlle a volta a esta idea e dicir que a guerra é o fracaso da política, ou, se queres a paz, construe a paz cada día, todos os días. O movimento pacifista internacional, os educadores e educadoras para a paz, os investigadores, nos últimos 40 anos, sobre todo na teoría e na práctica,
ven intentando afirmar, sobre todo, con referentes fundamentalmente no movimento da non violencia, Gandhi, na loita polos dereitos civis, Martin Luther King, no movimento da obxección de conciencia, na superación do apartheid, Nelson Mandela, novas formas políticas de protesta e novas formas pacíficas de protesta, como son a desobediencia civil, a obxección de conciencia, a insumisión, que son valores que foron asumindo, debo recoñecer que non sen dificultades e con reservas, o movimento antiglobalización, o movimento altermundista e de maneira moi especial o Foro Social Mundial ou o Foro Mundial de Educación. Se nos deixamos levar por unha visión negativa do concepto de paz, como dixen ao principio, na xenda política das forzas como a nosa, chegaría coa oposición á guerra nas súas formas, as invasións, as intervencións, as agresións, xunto cunha denuncia máis ou menos profunda sobre o armamentismo, o belicismo, o militarismo, etc. Sen embargo, se asumíramos de verdade o concepto de paz positiva, a idea referida anteriormente da construción da paz, a idea da cultura da paz, teríamos que ir moito máis alá da simple condea ou da movilización contra as guerras. A cultura da paz está basada na Declaración Internacional do 99, non é unha simple declaración de intencións, contén un programa de acción que convén ter moi en conta. En resume, a cultura da paz non é só educar para a paz, para os dereitos humanos e para a democracia, en toda circunstancia e lugar, non só na escola e na escolarización reglada. Trátase tamén de defender o diálogo como mellor instrumento para abordar os conflictos do tipo que sexa, particularmente o diálogo intercultural e interreligioso, eso ten que ver coa idea do diálogo de civilizacións. Pero a cultura da paz é tamén a superación da exclusión e a pobreza, que conecta cos obxectivos do milenio, por exemplo, a prevención dos conflictos, a súa resolución e transformación pacífica, ou no ámbito estrictamente educativo, a mellora da convivencia escolar. E, por último, a consolidación da paz. Iso é, de alguma maneira, o concepto de cultura de paz. Por lo tanto, estamos falando de valores cívicos, de valores democráticos, de xustiza, de solidariedade, de dereitos humanos, de democracia. E, por lo tanto, todo isto supón unha teorización crítica e contrahexemónica, que sitúa nun lugar central as relacións de dominación e as exigencias de dignidade humana. Teríamos nunha axenda para a paz que denunciar todos os obstáculos ao concepto de paz positiva, os conflitos actuais, as desigualdades, os traballos a prol dun desenvolvemento humano sostible e a escala planetaria, e, polo tanto, na axenda política da paz ou para a paz, teríamos que ter en conta no plano económico, por exemplo, facer fronte ás dinámicas de globalización, promovendo reformas nas institucións multilaterais, no plano político, promover a democratización e o bo goberno a nivel nacional e a nivel supranacional, no plano social, promover políticas para a inclusión social, a igualdade entre homens e mulleres, o empoderamento de pobres ou grupos excluídos, indígenas, minorías étnicas, no plano ambiental, incorporar a dimensión ambiental ao desenvolvemento e ao concepto de sustentabilidade, ou no plano cultural, buscar e desenvolver novos marcos de interpretación, novas narrativas, etc. Por lo tanto, na nosa axenda debería ter un papel fundamental a sociedade civil na construción da paz, a educación para a paz especificamente en todos os ámbitos, ou a promoción de leis como a que promovimos no Parlamento de Galicia, como é a Lei de Fomento da Cultura da Paz. Ten que ver tamén co que defendemos dos organismos supranacionais, das institucións globais. Remato xa dicindo que nesa axenda deberíamos que ocupar tempo para desvelar ou para desenmascarar os discursos dominantes que legitiman a violencia ou xerar novos discursos que coloquen no centro a persoa. E remato lendovos un texto de María Zambrano que me gusta especialmente, que dice que a paz é moito máis que unha toma de postura, é unha auténtica revolución, un modo de vivir, un modo de habitar o planeta, unha maneira de ser persoa.
Moitas grazas.